Efectivos, bueno, amontó demasiado, quizás demasiado, pero ahora de actuar, sí, ahora de actuar estaban todos agrupados. Yo pienso que la verdad que eso es triste, mala coordinación. Aquí no hay una aldea protegiendo. Se non é ese chico o que leva a cisterna, ou souberan, ou agora mesmo posiblemente a mitad das casas ou a maior parte ou todas houberan estado calcinadas. Foron os propios veciños os que Efectivamente, fixeron as casas. exacto, E que foi con mangueiras, caldeiras. Ca cisterna. Foi moi rápido, nós estábamos xa na eira, entón vimos un pouco fume, pero de repente xa vimos como estaba o fume, entón xa veu tamén un veciño e dixo, bueno, nada, temos que ir ca cisterna que hai un camiño entre a compañía de Bachao e este monte noso, e mollar ben ese camiño, porque o lume estaba longe, pero despois cando chegou ali, o lume foi por riba, por baixo, non foi que estaba mollado, pero foi por riba. E saltou aí un nada. As abellas é a verdade un insecto é moi delicado, como ia a afectar, e todo o perímetro que hai alrededor está totalmente calcinado. A parte, o sea, se sobreviviron, que é un milagro, casi un milagro. A parte do que tuveron que soportar do fume, lume, o sea, a llama, agora os efectos secundarios, o sea, o monte quedou completamente arrasado. Todo o que hai aquí no perímetro está totalmente calcinado.